Hoxe a Bella Reportera veo a Illa da Arousa, festa do Carmen, unha festa impresionante, senón ides a velo todo. Mirad que bonitos os barcos todos como están, a xente está preciosa, así que esperad aí, non vos movais, Bueno, estamos aquí con un dos mariñeiros da Arousa que vai levar este barco. Bueno, contanos, para ti o Carmen que ves? O Carmen é a imaxe e a figura espiritual dos mariñeiros que nos protexe dos temporales e mira por nós, que mira por nós. É un día emotivo, entón. Moi emotivo, acordámonos das persoas que faltan e de que miremos que vaya todo ben no mar para os mariñeiros. Ti, por exemplo, vas a encargar de tirar flores despois, non? Sí. Tes a quen tirarlle flores? Sí, temos amigos, familiares, xente compañeira do noso traballo, da que nos acordamos nestas fechas porque é un día moi emotivo para nós. Non, eres patrón. Patrón. De Baixura, patrón de Baixura. E vas salir tamén do teu barco. Hombre, por supuesto, este é o día grande do pueblo. Que significa salir no teu barco este día? A ver, para os que somos mariñeiros é unha tradición, un orgullo. Os nosos antepasados xa facían esta procesión con moito cariño e vamos, continuista total, mellorando ano a ano, intentando darlle unha voltiña a que sea moito máis ameno para todo o mundo. Sí, bueno, ameno, é precioso, bonito, a xente vai vestida, vamos, De gala. E nada, e despois da procesión, comedes no barco? Xantar en familia, con amigos, día grande total. Estamos na Illa da Arousa, un día moi emotivo, agora mesmo están na misa, despois a Santa levarán a un dos barcos, e habrá unha procesión marítima na que farán unha ofrenda, pois recordando pois a xente que morreu no mar. Bueno, a verdade que vai ser todo moi emotivo e moi bonito, así que... Bueno, estamos aquí con xente de onde? De Murcia. De Murcia, xente de mar tamén, non, supoño? Sí, bueno, lo tenemos cerca. Murcia capital está a 40 kilómetros del mar, pero solemos ir al mar, al Mediterráneo. Hoy, ¿por qué estáis aquí? Pues nosotros es la quinta vez que venimos aquí a veranear y la conocimos el primer año y nos encantó. Entonces venimos pues por ver la procesión, por escuchar a los gaiteros y el ambiente este tan maravilloso que hay aquí. De aquí. É a primeira vez que veño a esta... É que te está parecendo? Por ahora ben. Vamos a ver si nos invitan no barco e subimos no barco. Sería o remate final. Bueno, sería o remate final. Si vivides aquí entonces? Bueno, no, temos un piso aquí e nada, de vez en cuando nos escapamos e isto non podía fallar esta cita. E sempre vindes a isto? Pois sí, bueno, levamos 3 anos vindo para aquí, a verdad que esperamos vir moitos anos máis. Bueno, e como convenceche de ser? A ver, convencede a xente de que ten que vir a festa do Carmen, a ver. Non se necesitan moitos argumentos porque solo con vir isto xa... Solo con vistas, comer e beber e xa está, non? A tope, sí. Aquí... Moi ben. Con este mar. Tedes unha festa maravillosa, xa vai tamén co terceiro ano que veño por aquí. Temos a suerte de que Genaro nos invita aí no barco, vamos aí á procesión, moi devotos da Virxe do Carmen, pasamos moi ben. Que destacarías desta festa? A ver, conta. Pois non che podo dicir moito, que estou un pouco nervioso. Non, nunca. Estás nervioso? Sí. Joder, macho, claro, é moi emotivo. Entón, esta festa é moi emotiva, por esa xente se pon nerviosa. Pero podo che dicir que o ano pasado levei a Virgen sendo da fora, Sí. Un marineo. Eso sí que é emotivo, Aí sí que te pon nervioso. Sí, a verdade que sí. Bueno, contame a experiencia entonces, que estás? O problema é o traballo que hai detrás para levala, un mes e medio de ensayos, cantar e todo, pero despois todo o recompensa ao día este día da procesión. Todo isto por amor, claro. Claro, aí a tes. Este é a culpable de que levarás antes de que viva aquí, de que sea de fora, non? Correcto. Bueno, que tal te sentes sendo obligando o rapaz a facer isto? Non veu obligado, veu déjanos. Vale. Eu quería que sentira a devoción pola Virgen que hai aquí na Arousa. Claro. Aquí hai que facer o que mandan elas, claro. Chámase Carmen tamén, por Chámase Carmen, pois felicidades. Gracias. Un saludo para Bella Reportera. Que destacarías desta festa? Destacaría o sentido popular que ten a festa, o feito dunha procesión a mar, Moi vistosa tamén, moi alegre, moi lucida, e despois o entorno, porque claro, dar un paseo en barco pola Illa da Arousa é precioso.
estamos aquí con dos mariñeiros, bueno, contanos un poquinho como funciona para que todo esto, vamos, salga ben. Bueno, pois levamos ensayando un montón de xente, levamos aproximadamente 2 meses tranquilamente ensayando 110 marinos, cada un otórgaselle un posto pois debaixo dos paus, por así decirlo, outros nos laterales. A procesión pois intentamos que todos os marinos, absolutamente todos, poidan levar o que a imagen moi, Cantos mariñeiros hai hoxe aquí? Precioso. Mariñeiros vestidos levando a Santa somos 115 mariñeiros. Sempre se poñen os mismos, hai cada ano hai máis, hai baixas? No, cada ano hai baixas, outros anos veñen novos, hai anos que veñen máis homes que mulleres, ahora levamos os últimos 3 anos que hai máis mulleres que homes, entonces a devoción cada vez é superior. Estamos aquí pois con un dos patróns deste barco que leva a Santa. Bueno, contanos un poquinho que significa levar a Santa. É un honor para calquera mariñeiro levar a imagen este día. Bueno, unha maravilla o día que fai, é toda a xente que se involucra en isto. É un honor. É emotivo tamén, supoño. Sí, claro. Pois pola familia, pola xente que xa non está tamén, é moi bonito este día. Bueno, estamos aquí con un dos concejales da Illa da Arousa. Bueno, Matías, contanos un poquinho que significa para un da Arousa esta festa. Bueno, pois é un día moi significativo, non? Para os veciños da Arousa, xa que somos un pueblo mariñeiro, a gran maioría do pueblo vive do mar, uns con bateas, outros mariscadores, pero é unha festa xunto ca do patrón de San Julián, que é o 7 de enero, que tamén é moi bonita, pero eu creo que esta é a máis significativa de todas, non? Polo que describe, polo que vivimos e pola tradición mariñeira que temos. Sí, moi emotiva, ademais. Moi emotiva, agora faise ofrenda floral por a xente toda que falleceu traballando no mar, é un día moi bonito, largo pero bonito. Bueno, estamos aquí co patrón maior da Illa da Arousa, bueno, festa grande aquí para todos os mariñeiros. Bueno, como ves, festa rachada, é unha devoción moi grande, non? Que ten a Virxen do Carmen aquí na Illa da Arousa. A festa do Virxen do Carmen sempre se celebra en todos os portos moitísimo, pero aquí ten unha devoción moi grande e celebrámoslo por todo o alto logo. Parece que moita xente que colabora, vamos, que isto está en auge, vamos. Bueno, isto está en auge, xa nos vías de declarar de interés nacional, non? Para que nos veñan a visitar máis personas, que isto é digno de vivilo e vir a disfrutar o día aquí. E como presidente da cofradía, que responsabilidade podemos ter aquí? Bueno, eu teño a responsabilidade como pode ter o alcalde. Estamos representando a cofradía e os nosos mariñeiros. Entonces é un orgullo para min estar aquí o Día do Carmen. Un saúdo para a bella reporteira tamén. Representante dos empresarios da illa. Exactamente, bueno, contanos, que para ti que significa esta festa? Home, para min o Carmen é algo moi especial como a todo o pueblo noso a xente do mar, que xa ves moi ben que está moi representada aquí, non? É algo moito de Galicia, isto non hai palabras para describilo, hai no que vivir. Como representante do comercio, que tens que dicir? Así a maiores de... Ti, por exemplo, vendeslle que lle vende redes, vendeslle todo? Claro, ti pensa que na illa realmente unha parte moi importante vive do mar. Claro. Entonces, claro, eu teño bastante centrado o tema do mar. Aínda que, bueno, metemos un pouco de todo, porque ao final, como dixo eu, facemos un Corte Inglés en pequeno, non? Pero, bueno, lógicamente a parte máis importante témola representada no mar, sobre todo o tema de bateeiros e todo eso, non? Redes, para desdoblar, palillos, bueno, un pouco todo o que necesita. Saludo aquí a bella reporteira.
despois da ofrenda floral, pois, bueno, toda a xente se vai de volta. Bueno, isto é impresionante, é super emotivo, pero para isto hai que vir a vivilo. Bueno, estamos aquí co alcalde da Arousa. Bueno, contanos, dinos un pouquiño que significa o Carmen para os Arousa. A ver, o Carmen vese ahora mismo, pálpase no ambiente, que é a festa máis grande, quitando o patrón, que temos na Illa de Arousa. Unha festa de consentimentos que a xente, pois, o que ensalza, neste caso é xente do mar, a xente que non está ahora mismo con nós, e toda esa xente que traballa hoxe, bueno, pois hoxe en día no mar. Por aquí temos a concejala. Bueno, contanos un pouquiño, que che parece a ti esta festa de Conta? Bueno, esta é unha das festas máis grandes que hai en toda Galicia. A que a máis representativa, aínda que este ano non é o caso, pero é singular porque empeza en un dos portos e remataría no outro dos portos. Este ano, debido, bueno, a causas varias, non se pode realizar, pero creo que o significado que ten esta procesión, ¿no? E agora, a nivel personal, como se vive o Carmen na Arousa? Xa o podes ver, É emocionante, non? É emocionante, todo o mundo participa, ten, bueno, gran devoción por esta festa. Toda a familia está aí mariñeiro. Toda a familia, xente que ven de visitante e turista, é un reclamo turístico que cada vez congrega a máis xente que quere vir a visitar e a palpar e a facerse partícipes da festa. Carmen, ¿qué tal? Bien, una fiesta guay, ¿verdad? Fiestas guay, Luz Casal guay, el vino guay, todo, la Virgen guay. Bueno, ¿qué destacaría de esto? O día de hoxe todo, ¿verdad? Todo, sí, moi emocionante. Sí. Dicime con unha palabra sola, como definirías esta festa? Fantasía. Veña, va, ti con unha palabra sola? Non sei que decirche. Emocionante. É moi emocionante, sí. Emotiva, sí. Bueno, sí, creo que é emoción total. Vívese de outra forma. Desde a Illa de Arousa, un saludo para a bella reporteira. Viva a Virxe do Carmen! Viva a Virxe do Carmen, a bella reporteira! Un saludo para a bella reporteira! Bueno, pues hasta aquí, estuvemos aquí na festa esta, que impresionante, xa vichedes todos estes barcos, a xente, vamos. Esta festa é para non perderse. E nós tampouco queremos perder ninguna festa, así que se queréis que vayamos a vosa festa, só tes que mandar unha mensaxe a Bella Reporteira. Acórdate do nombre, a Bella Reporteira. Síguenos en Instagram, en Facebook, en TikTok, onde queiras, en YouTube, onde queiras. Vémonos.